Bueno, Xermade é un concello da provincia de Lugo. Vexo perfectamente. Vale, e dolle aquí a calquera. Bueno, aí tendes a situación, vale, para que vos fagades unha idea. É un concello que ten 10 parroquias e que linda co concello de Muras, con Monfero, as Pontes de García Rodríguez, na provincia de Coruña, e con Vilalba, non? Un concello importante, está nunha vía de comunicación moi importante, como era o Camiño Real que iba de Mondoñedo a Ferrol, e malia que este entroido do que vamos falar perdeuse ao redor dos anos 40, conserva algunhas peculiaridades que, ao noso entender, fano único. Non só único en Galicia, senón único en Europa, polo que temos por ahora documentado nun dos aspectos que conservaban nunha das súas parroquias. En concreto, o noso traballo, por agora, centrouse na parroquia de San Xulián de Cazás e San Pedro de Fiz de Roupar, que é onde empezamos a prospectar, gracias á colaboración de Antonio Rivero, que está aquí, e temos compañeiros, amigos de Xermade que viñeron hoxe, porque tendes un entroido que ben merece, habería que falar si aínda que merece a pena recuperalo, claro que sí, pero a ver todo o que podemos sacar de aí. Entón, o importante deste entroido é os días de celebración. Este é un entroido, tanto nas dúas parroquias que comentei, tanto en Cazás como en Roupar, é un entroido que marcaríamos dentro do período longo do entroido. Sabedes que se coñecen moito os días do entroido dos entroidos ourensanos, cando falan domingo fareleiro, domingo corredoiro, domingo gordo. Non en toda Galicia se utiliza esa denominación, pero nesta zona xa empezaban o entroido 15 días antes do que sería o sábado de entroido, por lo tanto equivaldría o domingo fareleiro. Hai que decir que ese tópico de que o entroido ben marcado pola cuaresma non sempre é así, porque a xente xa empeza o entroido, Anxo falará, xusto incluso despois de Reis, ou xa o refraneiro, por o San Antón xa o cigarrón, o sea que a mediados de xaneiro o entroido xa está en marcha, ou xa está en marcha en grande parte de Galicia. Entón, temos unha serie de celebracións, de ritualidades, de procedementos que acontecen durante estes 15 días, e despois temos un tipo de mostras do entroido que se producen no sábado, e outro no martes de entroido, e finalmente temos o mércores de cinza. Curiosamente, nas dúas parroquias non temos por agora localizado, falta moito traballo por facer, celebracións no que sería o domingo gordo, ou no luns de entroido, pero iso non quere decir que non as houvese, xa vos digo que é un traballo inicial, non? Entón, que era o que se facía nesta semana previas? Un dato fundamental é que se iba anunciando a chegada do entroido tocando cornos. Eso acontece noutros lugares de Galicia, tamén incluso en Ano Novo, e acontece en moitos lugares de Europa, non? Pero aquí o que temos é o anuncio xa 15 días antes do entroido. Entón se empezaban a formar unha serie de bandos que podían ser de 12, 15 personas, que iban percorrendo os barrios desa parroquia. Eran bandos perfectamente estruturados con unha serie de personaxes que veremos agora. Pero o procedimento era o seguinte: se saía polas noites, durante todos estes 15 días, tocando os cornos, facendo moito balbordo, moito ruido, anunciando a chegada. Chegábase ás casas, pedíase permiso e entrábase. A comitiva estaba formada polo que eles chaman máscaras, con Z, igual que fan na zona de Manzaneda, toda esta zona das serras, non? Estas máscaras era o que, por exemplo, na miña zona chamamos mascaritas, choqueiros, o sea, xente disfrazada con roupas vellas, con trapos e coa cara cuberta, normalmente con un pano, con un paxel, como nos din ali, ou cunha careta feita de cartón, ou incluso unha careta feita de pel, como ainda se siguen facendo, por exemplo, en Santiago da Riba ou nos entroidos de Ribeiraos, non? E
Importante, dentro desta comitiva estaban estas máscaras, había un home cun saco que como entra dentro das dinámicas lúdicas do entroido, levaba un saco moi grande para facer así, para causar risa, que era o encargado de recolectar o que se lle daba nas distintas casas. Había o home da cabeza de besta, do que falaremos, porque esa é clave, e despois estaba o que chaman a fianza. A fianza era unha persona, un veciño, que iba descuberto e é o que daba conta do bando, que iba enmascarado, o que daba cara por eles, de xeito que o chegaron a casa, pois coñeceran alguén e lles permitiran entrar. Entón, chegaban a unha casa, a xente, as máscaras bailaban diante, eso é algo habitual de toda esta serie de bandos, grupos, momadas, non? Montar un pequeno espectáculo na porta, pedíase permiso e deixaban entrar. Unha vez dentro, na cociña, as mulleres, habitualmente, retiraban e facían un espacio e ali as máscaras bailaban, non? Se lle daba freixó, se lle daba viño, todas esas viandas iban para o saco, pero entón entraba en marcha. Falo, isto é importante, só nestes 15 días previos, non? Isto non se fai todos os días de entroido, faise neste período. E entón chega o momento de impor o santo. O home coa cabeza de besta comeza o ritual de impor o santo. Se coñecedes na tradición galega vencellada aos santuarios, uns dos ritos máis habituais, un rito que permite ao devoto ter contacto co sagrado e de algún xeito verse impregnado do poder sacro das imaxes, é aquel no que o sancristán ou o cura colle unha representación, unha figura normalmente do patrón do santuario e imponllo aos devotos. Vai facendo cruces, ponllo na cabeza, ponllo no peito, non sei se tendes visto eso, e normalmente vai acompañado do recitado dun ensalmo. Bueno, pois o que facían aquí era eso mesmo, pero con un ensalmo que era o contrario dos ensalmos normais, onde se pide a saúde, senón que aquí o que se facía era invocar os santos para traer a enfermidade. E en vez de levar un santo para impoñer, levaban a cabeza dunha besta, o sea, dun cabalo, destas que atopaban no monte, comesta polos lobos, salía unha zona de lobos, no seu día, se facían batidas de lobos tamén. Entón, empezaba o ritual, iban impondo a cabeza de cabalo. Estivemos a piques de traer unha cabeza de cabalo, pero non nos deu tempo, foi unha pena, porque xa temos unha preparada, unha cabeza de besta. E iban impondo, un por un, os membros da casa, e recitando este ensalmo. San Roquiño bendito, che quite a sanidade e te poña a enfermidade. Non é polo meu poder, que é polo poder que Dios ten, e da Virxe María, e amén. O sea, vedes que é a inversa de un ensalmo para atraer a sanación, non? O último, o que se lle facía imposición, era o patrón da casa. Unha vez pasaban por todos os membros da casa, facíaselle a imposición do santo patrón da casa, e este despois tiña que corresponder pois cuns cartos, cunha perra chica, co que fose na época, e coa comida, non? Bueno, pois este era o proceder. Así, de casa en casa, percorrendo toda a aldea. Unha vez que acababa todo o percorrido, iban á taberna e ali daban conta do pantrigo, do freixós, e cos cartos mercaban un viño. Bueno, e isto se facía durante 15 días, hasta chegado o mesmo sábado de entroido, non? Curiosamente non, pero un tema interesante, por exemplo, temos recollido que na parroquia de Lazos, en Vilalba, parroquia veciña, no seu día, nun bando de entroido, levaban nunha caixa unha cabeza de burro, a referencia que hai, pero non está documentado nin desarrollado todo este ritual. E para que vexades o exemplo de como aquí o que está en xogo son estes ritos satíricos de inversión da orde normal, vou ler o esconxuro que se reza no santuario de San Cosme de Galgao, en Abadín, Lugo tamén, cando o sacristán impón o santo, e di que San Cosme e San Damián te libren da enfermedade e che dean a sanidade, polo poder de Dios, polo poder que Dios ten, e a Virxe María, e amén. É o mesmo, pero aquí piden pola sanidade, sanidade non a sanidade pública, que está bastante mal, senón pola saúde dos
do devoto. Isto que parece así moi simple ten moito fondo, porque sabemos que unha das figuras típicas de moitos entroidos é o que chaman as máscaras teriantrópicas, máscaras que representan animais. En moitos entroidos de Galiza saen vacas, a morena, saen burros, saen cabalos. Entón, neste entroido temos a presencia desas máscaras teriantrópicas na forma da cabeza da besta. Pero, por outra parte, temos outro aspecto tamén moi interesante, é que esa máscara, ese ser animal, está sustituindo a unha deidade, a un santo, co cual tamén é un tema curioso. E, ademais de todo eso, temos un rito de inversión donde se está dando a volta a un rito curativo para convertirlo nun rito satírico. Entón, temos moitos aspectos que están dentro do entroido, nun único rito, que, como vos digo, a día de hoxe non temos documentado en ningún lugar de Europa. É así? Correcto. Vale. Pois, fijadevos hasta que punto é importante e peculiar este aspecto do entroido desta parroquia de Xermade. Ben, chegaba o martes de entroido. Entón, o martes de entroido, a dinámica cambiaba. A constitución deses bandos variaban, o percorrido, o ritual, o procedimento era totalmente diferente. Uns días antes do martes de entroido, as mulleres, os homes, normalmente os homes casados, decían que o tema de que cuestións fai dentro do entroido os homes casados, os homes novos, os homes recén casados ou os vellos, non é casual, senón que está protocolizado e ten un porqué, non? E é moi habitual que determinadas cuestións, determinadas figuras, determinados personaxes só podan ser ou mozos, ou casados, ou vellos. Entón, neste caso, non sempre, a xente que tiña máis iniciativa, xa uns días antes se encargaban de facer, o que chaman o antroido e a antroida, o que noutros sitios son os bonecos de entroido, os pichinelas, ou os mecos, non, estaba pensando, bueno, o lardeiro e a lardeira, por exemplo, na Viana, en Vilariño e estas zonas da montaña. Facían eses dous bonecos de palla, un representando o home, ben vestido, con sombreiro de palla, puro, bigote, mostacho feito cunha guedella de ovella negra, o sea, o prototipo da virilidade, máis grande que a muller, precisamente, e despois a muller, bueno, con zapato, moi ben vestido, e despois a muller vestida cunha saia longa, cun pano atado debaixo do queixo, nos decía cando estábamos entrevistando a señora Manuela de Pedreira, que lembraballe moito a doña Rogelia, non? Porque iba así e tal. Bueno, pois estes dous bonecos, o entroido a entroida, despois montanse da cabalo dun burro e dunha borrica. Curioso, a muller montase de lado, sentada, non escarranchada como se fose un home, non? O sea que se ten moi en conta eses detalles. Entón temos o entroido a entroida, despois temos todos a comitiva desas máscaras feitas con roupas bellas, pero aquí entra en xogo uns personaxes moi interesantes, que son as máscaras bonitas, que son mulleres que van vestidas con chapeus, con adornos florais, sallas brancas, roupas brancas decoradas con follas de loureiro, e levan ademais fitas de colores, o sea, o que serían as madamas, por exemplo, que todos podemos coñecer, non? Similares a estas figuras. A parte destas personaxes femeninos, estaban os folicheiros, que eran sempre por parella. Isto é importante, é habitual na constitución tradicional de todos estes bandos que determinados personaxes, pois, por exemplo, os boteiros en toda a Serra Oriental eran dous, non? Pois os danzantes no entroido de Marcón que documentou Anxo eran dous, pois os folicheiros eran dous. Os folicheiros van vestidos con roupas bellas, pero a súa peculiaridade é que levan unha vara longa a que vai atada un saco cheo de borralla. Entón, con esa vara, eles se encargan de velar pola seguridade do entroido e a antroida, que van a cabalo dos burricos, e pola seguridade das máscaras de bonito,
forma que se alguén se achegaba a eles e quería descubrilos ou tocar os bonecos, eles arreabanlle un zurriagazo coa vara, co saco de cinza, non? E acompañando a esta comitiva iba unha orquesta que, según nos comentaban, no seu tempo, era unha orquesta de cabreiros. Ben, pois, deste xeito, toda a comitiva percorría os barrios da parroquia, e aquí hai outro dato interesante, porque ían xusto hasta dende o alto dos Vistilleiros, temos xente de xermada aquí, é correcto, hasta o marco da provincia, que era o linde coa outra provincia. O sea, é algo moi habitual nas comitivas de Entroido, que fan unha demarcación territorial do seu barrio, do seu espazo, da súa parroquia. Van hasta os lindes, entón facían este percorrido dende o alto dos Vistilleiros hasta o marco da provincia, e ida volta, cos antroidos, a orquesta, hasta que chegado o momento, falamos do martes pola tarde, entón, unha vez que xa estaban cansados do percorrido, iban a un lugar de agregación típico nas parroquias, como acontece en moitos outros entroidos, que é na taberna. Neste caso, iban á taberna do Paisano, en Calousada, e ali, diante da taberna, isto acontecía, por exemplo, en Salcedo tamén, antigamente, é onde xa se facía despois a carnavalada, o baile e a festa. Tras o baile, chegaba o momento de quemar os monecos. Vemos que estamos falando do martes, non estamos falando do mércores de cinza. Os monecos que xa se tiñan baixado dos burros e estaban postos diante da porta da taberna, amarrados como unha parella, xuntábanse coa palla que traían as monturas dos burricos e prendíaselle lume. E entón aí entraba en xogo toda esta parodia das plañideras, os choros, a xente chorando, ai, pobre Entroido, non? Todo, pois, como acontece co Loro Rabachol ou con calquera outro destes enterros que se fan ao final do Entroido. Pero non acababa aquí a cousa, queimaban o moneco, marchaban a cear ás 12, e a medida que a xente iba acabando de cear xa empezaban a tocar os cornos para avisar de que xa estaban listos e volvían ao torreiro diante da taberna, e ali continuaba o baile hasta as 3 da mañá, que xa acababa definitivamente. Vemos aquí señora Manuela explicándonos como tocaban os cornos, é un exemplo destes cornos que se tocaban nesta parroquia. Chegado o mércores de cinzas, bueno, antes do mércores de cinza había unha cousa que eles chamaban mércores de compadres e xoves de comadres, que é diferente ao que estamos acostumbrados, xoves de comadres e xoves de compadres, e que aquí o que entra en xogo son estes ritos de reciprocidade, na que uns se convidan aos outros a comer, moi típico nos entroidos das serras orientais, onde os folións teñen que ir de visita de aldea en aldea, despois hai que facerlle a volta, hai que devolverlle a visita. Pois aquí era habitual nas familias os veciños convidarse a comer uns aos outros. Nestes días decían, bueno, hoxe é mércores de comadres ou de compadres, porque a veces bailan o nome, e entón se convidaba a xente, Filloa, Freixós, Cachero, habitual desta festa. E despois, finalmente, xa chegaba o último día, que era o mércores de cinza, donde había festa, donde viña un gaiteiro, e donde se facía, pois, bueno, o último baile, e se enterraba a sardiña, bueno, se facía o enterro da sardiña, pero que nos queda bastante por documentar. O entroido, o de... Sí, o outro entroido que temos documentado na outra parroquia é similar, comentareino moi rápido para que poda pasar o compañeiro, pero quería facer un breve resumen da estrutura dos bandos. Vemos que o bando é diferente según en que momento estemos do ciclo do entroido. Nos primeiros 15 días vai a fianza, máscara farrapeiras, o home enmascarado co saco, e o que pon o home que leva a cabeza de besta, e no martes de entroido temos as máscaras de bonito, os dous folicheiros, as máscaras farrapeiras, o antroido antroida e a orquestra, que tamén era algo habitual en moitas destas formacións. Personaxes, a fianza, o home, a cabeza de besta, fundamental, as máscaras, os folicheiros, tamén un dato interesante,
o Antroido Antroida. Este é unha representación, un debuxo do noso compañeiro Francisco Sutil sobre o entroido que facían en Marcón, pero que corresponde en moitos aspectos ao modelo típico do home con bigote, puro na boca, chapeu de palla ou, como nos decía a señora, de género. Neste caso ten unha particularidade que leva un mantón, no caso de en Xermade non se fala deso. E, por último, o entroido de Cazás é moi similar, temos unha estrutura similar, 15 días previos o sábado de entroido, celebración de sábado de entroido e celebración de martes de entroido. Neste caso tamén se iban tocando polas casas, anunciando 15 días antes. Aquí, a parte de cornos, levaban chocallos, non? Como os que leva o gando, ou campaíñas. Tamén se chegaba a casa, un se descubría, un iba descuberto que era fianza para deixar entrar, e despois tamén se facía unha festa o sábado, no que había baile, se convidaba a xente a comer, os familiares, no sábado. Isto é curioso porque no martes hai unha dinámica diferente. Se facía tamén un boneco de palla, en este caso non nos falan do Antroido Antroida, temos que seguir documentando, e incluso aquí entra en xogo un aspecto tamén interesante que hoxe perdura, por exemplo, no Entroido de Cobres, en Vilaboa, moi típico desta zona do Morrazo, no seu día de Salcedo tamén, que é o do Predicador e o Sermón. Esa crónica satírica do acontecido durante o ano, en verso, no que todos nos reíamos un pouco de todos nós do acontecido, e tamén se aproveitaba para facer a crítica social. E despois do sermón, que sempre se daba no alto dun palco, tamén iso é un tema interesante, porque a veces despois viña o de tirar abaixo o palco co que daba o sermón. Tenemos que documentar se iso acontecía tamén en Xermade. E despois o baile, donde a veces aparecía xente, xa mulleres, con unhas roupas tamén mellores, con chapeus, con adornos florais, prendas de color, xa máis levando a estética desto que hoxe coñecemos xa super desenvolvido, non? Que é o das madamas. Entón, hai un tema tamén interesante, é que eles, por exemplo, no martes de entroido, non era habitual convidar a comer. De feito, teñen un refrán que nos din: día de antroido, polo martes, e día de Pascua, cada larpeiro na súa casa. O cual, vemos como nese día, pois, estas dinámicas de convidarse uns aos outros xa non existían. Eu quero por aquí, para rematar, uns paralelos. As figuras estas do Antroido, a Antroida ten ese paralelo cos entroidos, cos lardeiras, cos mecos. Temos o zamarreiro de Viana do Bolo, que tamén iba con unha vara, con un pano cheo de cinza, semellante aos folicheiros. As madamas como mulleres con adornos florais, fitas de colores, vestidos blancos tamén similares. O tema dos choqueiros, como chamamos a esta xente disfrazada con panos. Cando digo, me refiro aos choqueiros disfrazados, que se falamos dun felo, unha pantalla, esa xente non vai disfrazada, vai vestida, eso é importante, e sobre todo os medios de comunicación, que non confundan un disfraz con un traxe. As comparsas con músicas, os predicadores, as máscaras teriantrópicas, animales, e o tema da fianza son aspectos que se dan en moitos entroidos. Igual que todo o tema dos traxes blancos, gorros cónicos, son o que nos chamamos danzantes xiróvagos, dos folións, das serras orientais, non sei se son os da Mourela pa cá ou da Mourela pa lá, boteiros, vedes os gorros que levan, isto en Italia, vedes as mulleres, panos, roupas brancas, fitas de colores, os mesmos gorros, os mesmos adornos, os mesmos traxes, os boys de Irlanda, cos mesmos gorros, e aquí tal. O sea que vemos que o noso entroido forma parte do que é esta festa europea, donde hai ritos esconxuradores para escorrentar determinadas cuestións, donde no caso de Xermade temos ritos de inversión e transgresión, como este ritual da imposición do santo coa cabeza un cabalo, ritos de reciprocidade, donde hai a xente se convidan uns aos outros a comer e hai que devolver esas visitas, ritos teatrais, burlescos, satíricos, como son os sermóns, estas representacións, e ritos de territorialidade, como son a demarcación dos propios barrios ou parroquias con ese percorrido. Tamén temos a presencia destes
xa vamos a acabar. A presencia de traxes con adornos florais e elementos todos eles que fan do entroido tradicional que se celebraba nestas parroquias de Xermade hasta entrados os anos 40 polos testemunhos que temos hasta ahora, xente que entrevistamos de 98 e 99 anos, verdadeiros tesouros. Eu sigo largando. Adorno, aquí desarmadamos os galáns, gorro florido, sayas con adornos vegetais, no caso de Xermade maravilloso, con adornos vegetais de verdade, o sea, follas de loureiro. Hoxe en día isto se fai con papel de colores, fitas de colores de tea ou guirnaldas do entroido, pero inicialmente eran con adornos vegetais, as fitas de cores, os traxes brancos tamén sempre presentes e os adornos florais. E temos a presencia do son, chocas, campás, cornos e cornetas, o ruido ao balbordo da xente, presente neste entroido de Xermade. Temos os monecos, os mecos, todos co puro. É moi habitual, moitas veces estos se chaman monecos itifálicos, porque é moi habitual dotalos dun miembro viril exagerado para o que é a media da poboación galega, que é superior á española, pero aínda así sempre é un pouco exagerado. No caso de Xermade non nos falaron de que levasen ferramenta, pero é posible que tamén a levasen. E bueno, por último, uns aspectos así destas leis do entroido, no que no entroido temos o despertar da natureza, a fertilidade, a diversión, a comida, un caos ordenado, non é un cachondeo, como a xente pensa, hai unha orde, hai unha estrutura, como vendes nos días, na celebración, nos ritos, na constitución dos bandos, a inversión, a transgresión de orde, a participación total da comunidade, a sátira social, os xogos e a queima do entroido para dar entrada ao novo ano natural e volver a empezar o ciclo. E eu xa remato, que creo que xa me cedín un pouco, non, estamos aí, para darlle paso ao meu compañeiro Anxo, que vai.